O sector das administracións de loterías atópanse en alerta tras as novas sobre unha posible baixada nas comisións de venda, especialmente no sorteo de Nadal, que é o máis importante do ano. Segundo denuncian, esta medida podería poñer en risco os seus negocios. Os loteiros están en pé de guerra debido á comisión do 4,5% que reciben pola venda dos décimos do Nadal, a máis baixa de todos os sorteos. A pesar de ser o sorteo que máis traballo lles dá e o que xera maior volume de vendas, a comisión non se actualizou dende fai anos, o que os loteiros consideran insostible. Si é así, a verdad que sí, porque o de Navidad o sorteo que é o que nos dá a vida para subsistir todo o ano. Claro que é o sorteo que máis movimento, máis traballo nos dá e ao final, se nos baixan ou nos poñen trabas ao beneficio, pois... A actual comisión do 4,5% na lotería de Nadal é insuficiente, dado o volume de traballo e os elevados gastos que afrontan cada ano. Aquí é todo, o sea, ti tes que pagar todo, o sea, ti tes gastos, o sea, eles dancho mínimo e ti tes que buscarte a vida, o sea, pagando todo o resto, os gastos a maiores que genera a administración, tenes que facerte cargo deles. Non só loitan pola subida da comisión, senón tamén por un axuste no prezo dos boletos. Argumentan que, coa suba dos custos de vida, os prezos actuais dos décimos están desactualizados dende hai máis de 20 anos. Claro, e máis tes que pagar un seguro adicional por ter lotería aquí, o sea, vas sumando cousas e ao final queda en nada. O sea, é un traballo moi grande, porque é un volumen moi grande, pero ao final queda escaso. A polémica chega nun momento delicado para o sector, que emprega a miles de persoas en todo o país e factura miles de millóns de euros cada ano. Tens que estar tensionado durante estos 3-4 meses ou así, tens que moverte moito para eso, para poder sacar un sueldo decente, eso, para que che axude tamén para o gasto anual. Por ende, se a situación non cambia, pode darse que algunhas administracións teñan que pechar. Eu porque estou solo, o sea, xente que teña empleados ou tal, eso ten que ser un locurón. Moita xente que se está planteando, xa hai moitas administracións á venta e todo eso, porque a xente, o sea, o traballo lo ti ou moi complicado. Os loteiros continúan a súa loita, convencidos de que é necesario un cambio para salvar os seus negocios e garantir a viabilidade do sector.